a pasar ben, claro que sí, como cada tarde do sábado e domingo. E a mí faltame aquí a Pili Pampín. Moi boa tarde, querido público. Para terminar de rematar esta tarde, onde Pili temos de todo, vaya programa. Hoxe espéranos un que programa. Que se Camilo, que se Ana Quiro, bueno, e cartos que estamos en racha, Pili. Que temos 180 euros no bote, chámenos para o concurso, por favor. Temos 5 participantes. A min o de Ana Quiro teme moi nerviosa, Pili. Se conseguimos que ela sesa a vencedora nesa Eurovisión de inteligencia artificial. Hai que ser positivos, nunca negativos. Estaremos pendentes diso. E logo que decías, temos a varias persoas que queren dar un xiro á súa vida, Pili. Totalmente. Preséntanse voluntarias, voluntarias para ter un queren cambio. facer un cambio de look, porque ao final cando un quere non dar un xiro á súa vida, que o primeiro que fai? Pois cambia o pelo, cambia de estilo de roupa. Entón, estas persoas que van a ver aí, hola, boas tardes, vanos contar a súa historia, só unha delas fará ese cambio de look. Quen será? Bueno, descubriremos esta tarde aquí. Despois descubrímolo, sí. Sí, sí. A boa Magda, moi boas tardes, como estás? Muy bien, muy bien. No me ves. Bueno, brilli, perfecta. Para esta tarde, que guapa, Pili, verdad? É así. Guapísima, vemos. A boa Magda, e ademais, este artista magnético, ¿no? Esta cinta arrolladora, Pili. Que velo nun escenario era unha auténtica pasada, non? Claro, un espectáculo velo. Sí, velo. Sí, pero sí, sí. Por certo, Pili, non perdemos a esperanza de que nos chame, ¿no? 6-7-7-2-2-5-5. Juan Pardo, bueno, por suposto. Juan, chámanos, por favor. Falamos un pouquiño de Camilo VI. Do que queiras. Éxito tras éxito e destos que trascenden, como dicíamos, Pili. Totalmente. Hoxe en día, nunha verbena, quen non canta... Vamos, Magda seguro que cantou, bailou. Bueno, hombre, sí, pues sí, a ritmo destas cancións, sí, moito. Maravillosa, porque entendo que para un artista, non? Que de repente te chame, pois eso, unha superestrela para que compartas escenario, eso ten que ser a bomba. Eso é un subidón. Ou non, sí, o sea, decíasme, Pili, que a que che máis che gusta de Camilo esta? Unha delas, sí, delas, sí. A que máis me gusta é vivir así, morir de amor. Bueno, que sea un temazo. Tamén vos digo, cantar esta canción para calquer artista non é fácil. Non vou decir o que, porque se me salía. Este subidón non se esquece, Pili. Totalmente. Que te chamen así de súpeto, claro. Pero a veces pensas que estos artistas son inalcanzables, ¿no? Claro. Pero claro, como di él, claro, nese momento, pois, diste, Dios, chámome Camilo VI para que lle fixera de telonero. Claro, tes 16 anos, ¿no? En esa época non había móviles, rapaces, non estábamos aí case stories. Aí estou con Camilo. Sí, de pasada, que rodeou ese estreno. Mira, era fermoso, Sí, logo, esa muralla que, claro, que pasada, sí, ¿no? Madre mía, que agudos tiña. Eso era unha virguería. Eu creo que me lembro coincidir con el no luar e con Ángela Carrasco, que tamén tuvo algo que ver aí no musical. Ángela Carrasco foi María Magdalena. Sí. Pero creo que viñeron a facer unha adaptación a Luar, os dous, e creo que coinciden con el, son unha auténtica pasada. A ver, é que para él era moi especial, porque él casi se arruina con isto, porque ningún productor quería contratar. Primeiro, non querían facer un ópera rock, non querían facer un musical, e menos cun cantante pop. El empeñouse, puxo o seu propio os seus propios cartos. Digo eu, Hidden, Pili, é dicir, isto que parece tan sinxelo, é dicir, non sei, ese éxtasis non case o que chegaba Camilo, isto é dificilísimo, non? Vocalmente, hai que velo, mirade como está. Para empezar, bueno, é que para empezar que estea cantando así con todo o movimento que está facendo, porque ti tes que ter todo moi ben colocado e saber onde vai cada cousa, o aire moi ben apoiado, e xa non só iso, sino que tes que pasar dun rexistro a outro con unha soltura e tan fácil como fai, é increíble, é unha locura. É que a mí o que me gusta dos artistas, cando facedes, Pili, fácil o difícil, sí. A veces, bueno, é que ao mellor estás detrás do escenario e dis, tipo, non vou ser capaz hoxe de salir a cantar, non? Pero cando pisa o escenario transformaste de semexante maneira que despois dalo todo, de verdad que sí. Adrenalina. Sí, é adrenalina. Sí, é adrenalina, é o que dicían, que al final
estas imaxes é que non se nos borran da cabeza. O sea, No, poden por pasar favor, 20 sí, anos, sí. pero ti dis Camilo VI, Getsemaní, e vense a cabeza esta mirada de Sí. Camilo interpretando esta canción. Bueno, sí, é Morir de amor, verdad? Esa canción que non cantou un día no coche, Na ducha no soa momento de estupendamente. desamor, verdad? Sí, todos. Los karaoke, por favor, es la típica canción que se pide. Bueno, pois que son fan de Camilo. Ui, que temos aquí a Camilo, Pili, acabo de dar... ¡Ay, qué susto me da hecho, Rocío, por Dios! Tengo aquí a Rocío, a Camilo. Bueno, a Camilo un respeto, ¿eh? Que un respeto de dar un Asustounos. Estaba vendo o vídeo de Noel. No, pero pasóme varias veces esta mañana en ¿Qué tipazo redacción. facíamos en la maíse hoy? Bueno, qué parella. ¡Melancolía! Grande Pili e Camilo. Menuda parella, bueno, de verdad que susto me pegou aquí o noso Camilo. Teño a sensación de que Magda nos engaña sempre, porque nos conta, estivo con todos os artistas. Un día vai dicir que veo a Michael Jackson na Ramallosa. E sabes quen estuvo tamén en Cedeira? José Vélez. E Bueno, sabes bueno. Que lle pasou? Bueno. Unha chica de Cedeira agarrouse ao pantalón e dixolle déjamelo que non tengo outros. Que non me deixa primeiro. A ti xa non te creo nada. Non, pois hai como queiras. Pero bueno, se un día me dis que Michael Jackson actuou na Ramallosa, eu aquí diante da cámara de... No, claro. eu que non vexo cos ollos non cho dixo. A mí o que me está quedando claro neste programa é que Magda non se perde unha, Non se perde, fai ben, Magda verdad, non Magda, se hello. perde Hecho que unha. leva desta vida. Yo que Habla por sí sola. Qué diplomático é Denis, Totalmente, que sí, diplomático sí, sí, o noso Denis. Ti Alejandro, que mollas un pouco máis, a letriña bastante, ¿no? O que podo decir é que era artista hasta para pedir perdón. Qué bonito. Que Alejandro, unas soales. que sempre nos Bueno. ten A a partir de agora palabra non de escribo Eva. ningún guión, porque cualquiera chorrada que solto xa queda mellor, estupendo. En xuntos, como non pode ser de outro xeito, estamos todos Anaquiro a tope, ¿no? Bueno, que chamen que temos que gañar, por favor. Temos que gañar. E A como? nosa gran Anaquiro. De que Pili que humora o desos veciños, Sí, no, pero verdad, tela esa pero denuncia, sí, ¿eh? pásase mal porque ainda non dixo si entraban a agua na casa, si entran na casa xa, imagínate. Claro, que non poder Peor ir á todavía. escola, Claro, en fin. sí. Eu creo Pois, que... Vos imaginades vos, Pili e Rocío, presentar o programa noutro idioma que non sexa o galego? Sí. Rocío, sí. Por supuesto. Sí. sobre todo en inglés. Sí. En inglés, di Magda, os teus desexos son ordes para Bueno, nós. espera, Dentro espera. vídeo. Ay. Il me manque la personne qui brille le plus sur ce plateau de Chuntos Pili Pampine. Bonjour, cher public, comment allons-nous? Je pense que nous devrions commencer, car aujourd'hui, nous allons avoir un autre grand programme, comme toujours. D'ailleurs, c'est une bonne chose que vous soyez assis chez vous, parce que nous passons une journée de Shiva dans vos maisons, à regarder des programmes essentiels, et aujourd'hui, ce sera spectaculairement merveilleux. Buenísimo. Pero qué maravilloso. Comeu toda a vida con os idiomas. Tamara, eu non sei que máis tes no peto, pero isto é flipante. Bueno, En Fonse era unha francés. sorpresa, pero quixen empezar forte. Agora sí, os desexos de Magda. Non sei se podemos ver ese vídeo en inglés. Mira, tamén. Missing here with me is the one who shines the most in this set together, Pili Pampine. Good afternoon, dear audience. How are we, Rocio? I'm always very intrigued. I want us to start now, because today we're going to have another program, as always. In addition, it is better that they are probably sitting in their houses, because we have a rainy day, inside their houses watching programs together, which today is going to be spectacularly wonderful. Entendí todo. Dixeron non sei cantas veces, 3 ou 4 veces casa que estaba na house ou algo así. Ay, por Dios. Espera, porque creo que ainda non se ve unha casa, pero o que teño que dicir é que a inteligencia artificial tamén facilita que cambiemos de aspecto rapidamente. Rocío, Pili, queredes vervos dentro duns anos? Non. Mirade, aí estades. Así seredes dentro duns anos. Por favor. Ay, eu prefiero quedar como estou. Que medo. Pero unha cousa, Tamara, isto é unha mistura de Hobbit e maiores, ¿no? O sea, digo, ¿no? A ver, Eu parezco unha desas presentadoras que tiña Hermida. Como é? A rubia esta. Non me acordo ahora. Nieves algo. Digoche unha cousa, a inteligencia artificial non nos Nieves quere Herrero, moito, por Tamara. No, eu sinceramente, Pili e Rocío, vexos infinitamente mellor. sin Hombre, ningún gracias, filtro, gracias, e gracias, sin ninguna gracias. outra cousa. Chegará un momento no que ningún posto de traballo Guau.
sexa necesario. No, nin os presentadores, xa vai Nin os todo- cantantes, nin os ni cantantes. nada. Eu tamén che vou decir, eu si teño unha cuenta bancaria con millóns de euros, tampouco me fai falta traballar. Oiches, Estou de acordo. Non teño ningún problema. Eu hai días que isto da inteligencia por culpa de Garbanciña ainda lle metía, sabes? Así para non... O sea, a manciña está moi calada Ah, e eso a por mí me eso, teme por un eso, pouco de medo. por eso. Sin quedarse cunha canción, pero mira como os galegos se quedan coa nosa Lucía. Hombre, que a Hombre. nosa lucha é moita lucha de Nuestro Señor. Deso xa non falamos. Einda que non levamos ningún punto, non, porque non levamos ningún. A mí sempre me gustou Remedios Amaya, ¿no? Con aquel, hai que maneja mi barca bien. Pois a mí gustou, que queredes que vos diga? É Non moi llevo difícil, ningún é moi punto. difícil quedarnos cunha canción de Eurovisión. Eu vou vos propor que vos parece, rapazas, que fagamos un viaxe no tempo. Ai, me encantará. Un viaxe no tempo a esas cancións de Eurovisión. Situámonos agora no ano 1991. Entonces foi un entón tamén descoñecido, Sergio Dalma, un tal Sergio Dalma, o que cunha balada acadou o 4º posto nese Festival de Eurovisión. Cal era esa balada? Bailar pegados. Esta canción é unha festa, que nos vende... Danos subidón. Danos subidón, ¿verdad? Danos subidón cando Lucía canta que nos quite lo bailado tamén. Tamén, claro que sí. Gracias, Pili, gracias, Pili. Orgullo galego, dicíamos ao principio, porque temos aquí, bueno, unha mesa de galegas maravillosas, talentosas, e artistas novas, como a nosa invitada de hoxe, Giren Coruñesa, 29 anos, cuns... 27. 27 perros. Non é culpa túa porque Anos por aí me demais, poñen no. como 29. Ben, 27. A mí tamén se confunden sempre, chica. Teño 30 Bueno. todo o mundo, venga. Con ese sono, Giren. Que vicio. Ay, que me atraganto todo, Pili. Bueno, con ese son, imos agora a falar, bueno, de moda que temos que recibir aquí a nosa rebella Ai, favorita. a donde vai esta muller? Porque... Pero Tamara, explícanos este momento top model. Pero fai falta que te explique, Rocío. Pois sí. Van de moda, nena. Que maneira de quitarlle glamour a este icon moda. Ai, icon. De verdad. O que pasa é que hoxe veño a falar de moda, por iso veño coas grandes tendencias. E Pili, vente por aquí. Discretiña, como Que vaya pa aí, que Ven pa aquí, ven pa aquí. xa che teño medo. Pili, vai. Ven con David. Teño che medo porque... Porque Por quero favor, saber... un aplauso para estas tomas que temos insultos. Por favor. Mirade. A ver, E Tamara. claro, esta tempada estánse a levar, por exemplo, os guantes que lle dan glamour a calquera outfit, tamén as cores prateada e dourada, que antes era impensable combinalas, e a pel, Pili. Quero ver como che queda Ai, a a ver o ti. pelexo este. Bueno, Mira, bueno. mira. Este é maravilloso. Por Dios, Pero hay que darle bueno, un poco de Pili, que glamour. estás... Bueno. Mira que ben o luce Pili. E outra cousa. Maravilla, que a nosa Pili é moita Pili Pampín. E os enxuntos quero pedir a Pili e a Lucía que Por veñan suposto. comigo, Veña, que por imos. favor, Imos. porque hoxe inauguramos sección neste programa Cambiamos xuntos, chamas. Ai. Aí me poño aquí. Sentade borraíñas ali na mesa. Ben, explícolles un pouco. Os enxuntos queremos invitar a 4 persoas que se presentaron voluntarias. Elas van a vir a este plató e vannos a explicar por que queren cambiar o seu look. Cal é a súa historia. É un xurado composto por a nosa Pili Pampín, Lucía Pérez, é unha estilista experta en imaxe persoal que xa está aquí sentada, benvida. Ela chamase Andrea Rivas, benvida xuntos, Andrea. Ela, Andrea,
vai ser a encargada de facer ese soño realidade, vai ter o que queda de programa para cambiar a imaxe de algunha destas persoas que ven aquí os asuntos, porque cambiar a imaxe de calquera destas 4 persoas que nos van a contar a súa historia é cambiar tamén a súa vida. Estas persoas van a ter 90 segundos para explicarnos cal é a súa historia e por que deron hoxe ese paso de vir asuntos e querer cambiar o seu look, dar un xiro de 180 grados o seu aspecto e a súa trayectoria vital. Así que se vos parece, estades preparados? Preparadísimas. Sí. Imos a dar a benvida en xuntos a primeira das persoas que quere cambiar o seu look. Chámase Eugenia e vamos de dar un forte aplauso. Benvida xuntos, Eugenia. Boa tarde. Este é o teu micrófono e se che parece, empeza a túa conta atrás. Hola, boa tarde, chámome Eugenia, alias Uxía, son de Sanxenxo, vivo en Vila García, teño 64 anos e, bueno, pues son viúva hai 17 anos e, bueno, pues a miña vida foi dedicada pues, ao meu marido, aos meus fillos, a traballar e agora traballo con unha xente cuidando de personas con minusvalías e nunca o cambiar de look, a miña vestimenta, a miña forma de vestir nunca me preocupou, pero agora estou nun momento relaxado, de querer cambiar da última etapa da miña vida, querer ser un pouco diferente. Bueno, son un pouco, non quero ser abuela roqueira, pero bueno, pouco menos, gustaríame pues hacer un cambio que si pode ser posible, non sei que non se fan milagros, pero bueno, algo se pode facer, pues cambiar o peiteado, o maquillaxe, a miña forma de vestir, un pouco pues moderna, sin ser exagerada, bueno, o que se pode facer. E aquí estou, o importante que gracias por este programa que estou pasando divinamente esta tarde e bueno, pues Quédense 30 segundos. Se queres engadir algo máis? Pois o mellor pode salir daqui unha abuela roqueira. Quen eres? Ai, Pilias, bótame unha man, mulleriña. Aí pega de verdad. Pois, Eugenia, se non tes máis que engadir... Non teño máis que engadir e gracias a xente que me está acompañando porque sei que o están pasando mal nestes momentos, pero bueno, aquí estou, que foi posible estar aquí con vos e gracias, o que sexa, unha abuela roqueira. Eugenia, espera aí o teu turno porque imos a recibir no plató a Michael, é o segundo candidato a ese xiro de 180 grados e vamos a escoitar cal é o seu alegato. Empeza a túa conta atrás, cronómetro, 90 segundos. Adiante, Michael. Hola, boas tardes. Mira, o meu nombre é Michael Silveira. Vamos subir o micro. Vamos a subir un pouco. Aí vai. Así, dalle aí. Pili está sempre Perfecto. todo, que é unha O meu raíña. nombre é Michael Silveira, teño 32 anos. Pero arríbate ao micro, porfa. Teño 32 anos Grazas. e, bueno, estaba pensando nun cambio de look xa fai tempo. Xa fai uns anos que fixen xa por un problema personal que tuvera no pasado. E, bueno, decidín agora, despois de tanto tempo, facer outro cambio e dedícome, teño un superambulante desde fai 10 anos e son autónomo, estou eu solo e no meu pasado tuve problemas bueno, con unha parexa que era a miña ex e, bueno, pasei bastante mal todo, trataban mal pola forma de vestir, todo bueno, decidín nese momento facer un cambio agora, despois de 10 anos e, bueno, gustaríame facer outro cambio a verdad e necesito a ver, estou ben e todo, pero bueno, gusta-me agora cambiar de vez en cuando un pouco o meu estilo de vestir de peinarme, de todo un pouquiño. Que nos estás intentando decir? Que a túa parella que tiñas menospreciábate polo vestir? Sí, Non lle gustaba? sí, non lle gustaba nada. Menos mal que deixa. Ando veras en pelotas, tío. Xa, Michael, 5 segundos, Digo quédanse. sinceramente, bueno, en pelotas, ando veras. pois eso, espero ganar. Vale. Tempo. Gracias, Michael.
este xurado que temos aquí sentados, a nosa Lucía Pérez, Pili Pampín e a nosa experta estilista Andrea. E se vos parece, vamos a seguir escoitando historias, vendo a candidatos. A nosa seguinte invitada candidata que ten 90 segundos para convencer o xurado de que a persoa que merece ese cambio de look, chámase Elena e ven de Ordes. Benvida, Elena. Pois, Elena, se che parece, colócate aquí preto do micrófono, enseguida sairá aí na pantalla esa conta atrás, tes 90 segundos para convencer o noso xurado de que ti es a persoa que merece ese cambio de look. Cronómetro, tempo para Elena, por favor. Hola, chamome Elena, son de Órdenes, veño facer este cambio de look porque sempre estou... Acércate un pouquiño máis ao micro, Elena, por Estou favor. sempre así, máis ou menos, en sudaderas e tenis, sempre da mesma maneira. E animei-me un pouquiño porque estou atravesando un pouquiño delicada. E levo 38 anos casada. Ben. Non sei que dicir. Si sempre vistes así, porque... Sempre visto así. Por que sudadera sempre? Sempre, porque, non sei, síntome cómoda. O teu é por comodidade. Por comodidade, porque non sei como me poñer. Pero, Elena, por que estás tan emocionada, Elena? Por que nos dis que estás pasando así un momentiño? Non estou emocionada, teño un beixón moi grande. Estás atravesando un momento malo. Non sei, quería poñerme de outra maneira, a ver se me alegraba un pouquiño. De outra maneira, vestirme de outra maneira, non sei. Cambiar, ti querías cambiar. Verte ti guapa para sentirte ben. Para sentirme ben, que non me sentigo ben conmigo mesma, síntome moi mal, de arriba a baixo, de dentro. Non sei máis que decir. Perfecto. Pois, Elena, pero é que a mí dame rabia porque é unha persoa maravillosa, nosa Elena, e como a veces é que dicía Pili, non, é que ponme unha sudadera porque non teño ganas de arreglarme, non teño, non? E ao final... Bueno, ese pecamos moitos, Elena, non ti solo. Hai días que un non ten gana de arreglarse nin nada, pero hai no que facer. Un non é sempre. Hai que virse arriba. De feito, quero pedir un forte aplauso para Elena, que é a mellor con sudadera, de verdad. Enfrentarse aí ao micro e contar algo tan íntimo, tan persoal, non é doado. Bueno, ao final iso traspasa todo, é super importante o de sentirse ben e ser felices, non é? Sí. Que difícil o vades a ter, rapazas, para elexir unha historia, un candidato esta tarde. Cantas emocións. Bueno, queda unha persoa todavía, que quere facer ese cambio do que falaba Elena, quere cambiar de vida. Ela chámase Rosa María e ven de Barro. Vamos a darle un forte aplauso. Bueno, Rosa María, chégate ao micro, enseguida sairá esa conta atrás. En fin, pois empeza ese tempo, esos 90 segundos para que comenzas o xurado. Adiante, Rosa María. Vale, chámome Rosi, son de Barro, teño 56 anos, tuve unha vida moi perra, a pesar de que me vedas aquí. Fui unha rapaza moi adelantada no meu tempo, gustábame as modernidades, tiña un pai que é maravilloso, pero modernidades nada, quería facer un buratiño aquí na orella. Cantas orellas tes? Dúas, por dos pendientes. E despois, con 18 anos, conocí un señor que me transformou nunha persona sin vida. Estuve así 25 anos de malos tratos, de non ter vida, de cuidar dos fillos, o marido e nada máis. Cando decidín separarme, pois, dentro das miñas posibilidades, pois, transformeime un pouquiño, fixen tatuajes, puxen un pendiente na orella, e cando me sinto mal, pois, vou de compras como eu podo, como eu teño as miñas economías, e me gustaría... Rosa María, dime unha cousa. Houve algún momento que foches feliz? Cando era nena, aos 18 anos. Antes de coñecer a este señor? E cando tuve os meus fillos. E cando tuveches os teus fillos? E cando me separei. Que despois pensei que ao separarme que iba a ser feliz. Boa. No. Adelgacei 15 kilos que me levaba o vento. Así, eu sola, antes e despois de separarme, levei os meus fillos e teño dúas joias. Collí un fillo dunha man e outro doutra, e cando salí da casa do meu exmarido, dixenlle, mira, o máis valioso desta mierda, perdonando a todos,
Neste matrimonio levo aquí e aquí. E eu sou orgullosa, teño un fillo que ten 28 anos, que é músico, toca nunha orquesta, e miña filla que está estudiando e deixou de estudiar para traballar porque eu sola non podo con todo, e yo, madre coraje, estou aquí. Un aplauso forte para Elena. Bravo, Elena. E tiño moitas ganas de decir isto, porque, a ver, non sei se o podo dicir ou non, que non ten nada que ver con isto, son unha muller maltratada e que axudan as mulleres maltratadas é unha gran mentira. Porque eu fun a declarar e eu parecía que era a mala e el parecía que era o bo. É un tema moi moitas voltas é un tema moi complicado, ademais cando falamos do maltrato, estades vendo nesa pantalla ese teléfono 016, é importante denunciar, é importante, acompáñame Rosa, porque o xurado tedes que deliberar, tedes unha decisión moi complicada porque son 4 historias moi duras, porque cando falamos do maltrato, pois que non son palabras menores, en fin, hai que denunciar, hai que verbalizar este tipo de situacións. Eu dicía, estades aquí os 4, cada un tedes as vosas historias, ti nos contabas, Elena, que en fin, que o que queres ter tamén un pouco tempo para ti, ese tempo para arreglarte, a ti apetece tomar esas riendas da vida e ser feliz, non? Como ti dis, ti, Michael, tamén saías dunha relación complicada onde non te sentías, non? Como persoa recoñecida, ti corazón viúva 2 veces, non? E que tes ganas tamén de ser feliz. Bueno, tamén son abuela que coido Micro. Teño un neto na casa con 7 anos que son mai, aboa, e son todo para él, que non ten pai, é fillo de solteira, estou aquí. Entonces, ahora, como me apetecía facer algo novo. Claro que sí. Que facer algo, pues, a ver, que non, a vestimenta non é o todo. Pero bueno, miras o espello, as mañás sinteste mal de caída, pintas un ollo para arriba, outro para baixo, que non che quede ben, e dices que ben me sinto. Claro que sí, é que é verdad. Por eso digo que falamos de cambio de look, pero é algo moito máis profundo. En fin, 4 historias moi potentes, moi duras tamén. Pili, Lucía, Andrea, tedes que tomar unha decisión. A mí pareceme tan injusto ter que quedarme con unha persoa sola, porque os 4 si merece un cambio. Eu pediríalle á dirección que si nos vindeiros programas se lle poida facer un cambio, hoxe a un, pero os seguintes a cada un deles, porque os 4 teñen unha historia tan fermosa contada así desa maneira, quero decir, que non ten ningún tabú en contar as súas experiencias, e pareceme duro sobre todo del que a túa parella te despreciara polo vestir. Eu cada vez que saliría con ela iría en pelotas, acho dixen antes, pero sí, aí había de caer a cara de vergonza. Esa señora igual, ela que está pasando unha depresión polo que estou vendo tamén terrible, pero bueno, como hai que elixir unha, teño claro. Pois creo que o tedes claro ás 3. Eu voulle pedir a Andrea que vai a ser a persoa encargada de facer esa metamorfose, ese cambio de look. Son as 6:26 da tarde. Ao final do programa veremos o resultado dese cambio de look. Só unha persoa destas 4, pois, bueno, hoxe vai ter a posibilidad de facer ese cambio en xuntos. Andrea, quen decidistes que vai ser a persoa a que hoxe en xuntos vamos de facer este cambio? Pois a verdade é que nos conmoveron moitas historias. Eu estou un poquinho emocionada con todas. É moi difícil pasar polo que pasastedes todos, pero creo que temos que chegar a unha decisión, non? A mí encantaría cambiarvos a todos, pero creo que nos vamos a quedar con Rosa María. Rosa María. Estamos todos de acordo. Ideal, claro. É que a vida con humor é outra cousa, verdad? É unha maravilla. Rocío, que? Hoxe non repartimos nada. É verdad, que son as 7:20 da tarde. Pois xa vai sendo hora, Rocío, vamos. Pero eu digo unha cousa, Pili, non escoitei a garabanciña todavía. A mellor está dormindo a siesta, deixa estar. A mí Buenas tardes. Xa está. Aí está. O sorprendente é que Pili Pampín xa que se acorde de min. Porque sabe que teño moito cariño, Garbanciña, boa tarde, como estás? Bueno, pois con un temporal... Cuadrámonos para saudar a Garbanciña. Sí, claro. Estaría mellor na casa Camantiña, pero... Ela, bueno, donde está?
Non queiras saber todo, Pilar. Oye, que estaría na casa, sabe? O mellor está na calle, está tomando un café, está unha cafetería, Pilar, eu que sei. chamada, por favor, chamada, Bueno, vale, Pilar. perfecto. Pois xa estamos co noso concurso de garabanzos, xa temos 180 euros no peto, e vamos a recibir a nosa primeira chamada. Hola, que tal? Moi boa tarde, con quen falamos? Con Manuel Sierra, Manuel Sierra. De donde nos chamas, Manuel? desde o barco de Valdeorras. Desde o barco de Valdeorras, que bonito, por Un saúdo favor. para o barco de Valdeorras. Que tal tempo fai por aí, Manuel? Aquí vai un aire e unha chuvia que non hai quen vai. Sí, non, hai un temporal por aí tamén. Vaya, por Dios, non en todo Galicia. Que ímos a facer? Bueno, dime, Manuel, cantos garbanzos pensas que hai nesta urna? Pois, según os contei esta mañá, hai 51.372. 51.372. Sí. Madre mía, que... Garbanciña, que? Que bollo ten este señor. Pois sí, que ten moi bollo, sí, señor. Estás irónica, Garabanciña. E que fuentes fiables ten este señor? Dixo que tuvo a mañán contando, non sei a que hora. O sea, que señores, usted está cerca, Manuel. Non, está no barco de Valdeorras, muller. No, digo, por si veo a mañán, eu que sei, dixo que contounos a mañán, eu que sei. Sabe, Claro. eu xa creo todo. Sí, Pili Pampín, estuve aí a mañá cedo e depois volví para casa outra vez. Aí estamos, bueno, pois... Temos xente colándose nas instalacións. Bom, mellor sí. Foches tía que lle dixo o número, Pilar? No, eu non lle dixo nada. Non me digas que acertou, señor. Si eu non o sei, nena, cantos hai. O sobre está aí, pero A non ver, sei cantos demos hai. o bote a semana pasada. Sí. Eu xa... O número Sí. está preto, Está preto? pero non é correcto. Oh. O número exacto é maior. É maior de 51.000. Manuel, tes Ai, outra que número oportunidade. dixo, Pilar? A ver se te acordas de memoria. Eh? A ver Tes se te outra acordas. oportunidade, Manuel. Venga, 51.892. 892. 51.892. Subiu aí un pouquiño, un pouquiño. Este señor estuvo aquí de verdad contando os garbanzos esta mañán. A ver, Garbanciña, por Dios. Pero no o barco nos de metas Valdeorras ilusión é no lonxe, corpo. non lle dou tempo a ir e volver. O número Sí. non é correcto, Bueno. pero está preto. Oh. O número O sea é... que é maior de Ollo, 51.000, non, Garbanciña? Maior do número que dixo o señor. Bueno, Vale, Manuel, pois sinto moitísimo, volva a chamar cando queira, vale? Un bico enorme para todo o barco de Valdeorras. Bico ¡Mua! grande. Vamos ahora ao público. Deixame Un micro, Deixame espera. un micro, por favor. Ai, No, ten aquí. ten Ah, o Santi. Pois mira Ah. aquí xa, bonita. Venga, levanta, como te chamas, amor? Jennifer. Jennifer. Mira, por 190 euros, que son moi bons. Cantos garbanzos pensas que hai aí? 52.982. Garbanciña, estuvo vostede atenta? Está lexos. Eu estou sempre atenta, eh? Xa. O sea que non, non? Non, Tes outra oportunidade, amor. Veña. o número é menor do dito anteriormente. Pero estamos cerca, a ver, non aliemos. Vamos a ver, dixeches que era maior de 51.000. De 51.892, é Vale, maior. É maior, E é menor que 52.982. vale. 52.000. 52.000, que tal? Non é tan redondo o número. Claro, é que o bote foi un Ai, número sinto moi moito, meu redondo. amor. Grazas número- por participar. O número, Claro. se vos interesa, eh? O bote, se non lembro mal, foron 44.444, non? A eso. xente dirá, Sí, sí, número sí. redondo, tal. Non. Garbanciña, Vaya por vamos a Dios. ver, vamos a darlle unha pistiña, por favor, ao noso público que nos está vendo desde as súas casas. Eu Vamos xa a ver. quería decir fai un Céntrese, rato, pero estabades céntreseme, falando, por favor. latricando as dúas. No, céntreseme. Maior de 52.000, Menor, menor de 52.000. menor. Vale, pois venga. Venga, xa estamos en 200 euros. Creo que hai outra chamada, Rocío. Veña, Hai ven. alguén aí no teléfono. Moi boa tarde. Sí. Hola, que tal? Moi boa tarde. Como se chama? Eu chamome Pilar. Pilar Tocaya. De onde nos chamas? Eu chamo de Vilaboa, de Pontevedra. De Vilaboa. Da provincia de Pontevedra. Perfecto. Está soiña na casa ou con quen está? Estou co meu home. O sea que están no sillón placidamente vendo xuntos, non? Tan fermiño, meu home, tan fermiño. Así me gusta. Vamos a ver, Pilar, dime, cantos garbanzos pensas que hai nesta urna? Pois eu podo dicir que hai 51.900. 51.900. A xente afina, eh? Maior, maior. Maior, di Garbanciña.
Pero estamos... Vamos a ver. Espera, Pilar. A ver. Dixeches 51.900. Sí. É maior. E antes dixo 52.000 e tamén era maior, ou menor, perdón. Debe andar por aí, vouche dar outra oportunidade, Pilar, vamos, tira. A ver, eu dixen 52.900, non? Sí, no, 51.900 dixeches. 51.900. Sí, pero esas se che dixeron que no. Ahora tes outra oportunidade. Que é maior. Sí. Entonces é 51.972. 51.972. Garbanciña. Quente. Quente que quere Pero dicir? non é o número. É maior a 51.972. É maior. Bueno, que llevamos a facer, Pilar? Chámenos outro día un bico enorme para o seu señor. Guai, e que se recupere pronto. Juntos quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser trapos, de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre ese escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Por favor, compréndeme, quiero ser artista. Van a ser as 7 da tarde, comezamos un sábado máis. O nosos xuntos quero ser artistas, xa saben, hoxe teremos a 5 concursantes, deles un non virá mañá, 4 deles sí, na nosa final semanal, e antes de decembro decidiremos quen é a persoa de todos estos talentos que están a vir a visitarnos cada fin de semana, que dará ese premio que é formar parte deste programa de xuntos, estar cada día, o carón de Pili Pampín, Tania Beira, Rubén Diumaró, que xa toman posesión do xurado de xuntos. Oxe, ademais, temos o luxo de contar coa nosa Lucía Pérez tamén. Veña aí que me uno, Hombre, claro, un aplauso moi forte. Oe, así, estamos contentísimos de ter hoxe a Lucía aquí con nós, un gustazo para min tamén. Unha maravilla terose a Lucía para vivir a emoción que vivimos cada semana neste concurso onde o dicía Pili a semana pasada. É verdade que o nivel está subindo unha barbaridade semana a semana. Estamos costando moito elexir, en fin, pues cada domingo. Non é fácil, pero... Non é fácil, pero hai que elexir. Hai que elexir. Está conmigo o primeiro concursante que ven ideal, el chámase Xavi Arós. Hola. Que tal estás, Xavi? Pois moi emocionado, con moitas ganas de actuar. É importante pasalo ben. Bueno, é que estou no vendo xurado. Que me ponte aquí para que se che vesa ben, Xavi. Que estupendísimo, nos ven. Guapísimo, é moi risueño. Encántame o seu outfit. Verdade. Non sei o que vai facer, pero encántame o seu outfit. Hai que coller esos pantalóns po grupo, po ano, Que non cómprate esos pantalóns, Rubén, non hai problema. Que nos vas a facer, Xavi? Os vou cantar Los Ángeles de Aitana. Los Ángeles de Aitana, anda. Pero antes, se vos parece xurado, que Xavi, ademais de ser un neno estiloso que salta a vista, é un rapaz que ten unha historia moi bonita de superación, de persoa que ten moi claro na vida cales son os seus obxectivos, que loita para cumplilos, que non ten medo a nada, verdad, Xavi? Verdad. E se vos parece, imos a ver con Xavi aquí a súa historia. Pareceche? Bella, imos a ver ese vídeo. Xavi é un rapaz de 13 anos que sempre tivo claro cal era o seu soño, cantar e bailar. Para ele, a música é un refuxo, pero o feito de ser un neno que non ten como afeccións os deportes ou os videoxogos fixo que recibira comentarios maliciosos por parte de outras persoas. Os seus pais sempre o animaron a facer o que o fai feliz.
Hoxe, Xavi preséntase a Xuntos Quero Ser Artista e, sen sabelo, lanza unha mensaxe para todos aqueles nenos que nos están vendo. Nunca renuncies aos teus soños polo que dirán. Non teñas medo, por favor. Qué bonito, qué gran verdade escoitábamos nese vídeo. Está aquí Xavi cos seus pais, que están como non aquí con él. Un aplauso moi forte. E vemos a túa nai, Xavi, emocionada. Deixa yo o micro un momentiño para que escoitemos. Por que estás tan emocionada? Tranquila, eu... Sí. Por que estás tan emocionada? Pois porque gústame ver que pode cumplir o seu sono, que luche, que loite, porque é o que lle gusta. Claro, porque que lle dirías a todos esos pais que cando o fillo lles di, pois como no caso de Xavi, que ten claro que quere bailar, que quere cantar, que no colexio métense con el, os pais non nos animan a cumplir os seus soños. A vos tiñades claro que Xavi tiña que ser o que quixera ser, non? Claro, ten que ser o que lle gusta, ni máis ni menos. Que bonito. E que loite. E Xavi, a vista está que non se arredra ante nada, non? Non. Estades moi orgullosos, non? É que maravilla e que mensaxe tan importante, verdade, rapaces? Pili? Pero importante tanto o que manda Xavi dicindo tal como o apoio dos pais, porque que os pais o apoien é tamén moi importante. Moi importante. É super bonito que estén hoxe aquí apoiándote, Xavi. Ti disfruta da actuación, que seguro que vas a facer moi ben. Vai a facer genial, Xavi, porque si te queres dedicar a isto, persoas malintencionadas seguirás habendo polo camiño, pero mira, chico, como di Lucía Pérez, que me quiten lo bailado. Que me quiten lo bailado. Claro que sí, porque Lucía, cantas historias estamos escoitando esta tarde, que é importante que uns pais apoyen a un fillo que fa o que queira. Pero que o exemplo témolo todos aquí. Eu creo que todos que estamos aquí, que si camiñamos no mundo da música, foron porque eses comezos estaban os nosos pais apoiándonos e facendo o que estades facendo agora, que é o que debedes facer, porque é onde realmente eles se sinten felices, ese se ve na cara, ¿no? Chegou aí con ese sorriso que transmitía que queremos comer xa directamente. Entón, velo tan feliz facendo isto que é o que un quere o pai que ten que facer, non? Entonces, eso máis valioso. Eu sempre digo que se estamos aquí gracias a ese impulso que nos fixeron no seu momento nosos pais, non? Xavi, eu por experiencia vouche contar unha anécdota. A primeira vez que eu saín a cantar en directo foi na Pascua en Padrón. Desto estou falando fai 32 anos. A cantidad de estupideces que escoitou meu pai e queríase botar ao tipo, e dixo eu, papá, deixa estar porque desto valo escoitar todos os días, non só hoxe. E dixo meu pai, non te dediques a isto. E digo yo, é igual, papá, ti estás nun establecimiento de hostelería e seguramente nunca, o sea, habrá xente que marche contenta e outra que non marche. E isto é igual, pero si crees en ti, si che gusta isto, dalle pa diante, campeón, que canto máis pedras a veces hai no camiño, máis fortes son. Así me gusta. Claro que sí, pois con esa mensaxe de Pili Pampín, con esos azos que che deron os teus pais antes da actuación, este escenario teu, Xavi, adiante, amósanos aí o teu arte, un aplauso forte. Mientras no sabían, yo te besaba a escondidas, eso nadie te lo hacía, me buscabas, me comías, pero fue culpa de Adán, cuando Eva se perdía y otra manzana mordía, nuestros labios se miran y estas ganas no se dan. Cuanto más me comes, más me gusta, no me importa qué dirán. Si a ti no te asusta, no me asusta. Yo quiero otra noche, yo quiero otra noche con vosotros. Yo quiero otra noche todos juntos. Ya sé que contigo fueron mágicas, ya sé que hay en videos en pública, porque esta relación fue tan física, porque tú y yo siempre fuimos química. No importa que sea escondida, se vive solo una vida, porque aunque no estemos juntos, la gente ya lo sabía.
perdona. Déjame tenerte una vez más. Gracias. Gracias. Temos o noso Abraham Mateo. Parabéns, Xavi. Pero esos movimentos, o sea, acabo de enamorarme de ti completamente, Xavi. Xavi é o próximo representante de Eurovisión. Euro Junior, por favor. Muchas gracias. Pero además ten nome, además artístico. Claro. O sea, Xavi Arós. É dicir, eu vexote a actitud xa inmellorable, Sí, logo sí. cantar e bailar ao mesmo tempo non é doado, así que E a letra, que era complicadísima. As A letra, entradas, as entradas, moi ben, tal, moi ben. non perdeu o ritmo en ningún momento. Genial, Xavi, de maravilla. Muchísimas gracias. Nada, cariño. Bueno, pois Bravo, Xavi parabéns. que entrou aquí co pé fortísimo neste plató. Eu xa estou aquí super ben acompañada dos nosos seguintes concursantes. Benvidos a Xuntos. Eles fanse chamar Paraceta Folk, verdade? Contádeme, estos xurados a flipando, contádeme así un pouquiño a modo de, espera de que vou polo micro, contádeme así un aperitiviño do que vades a facer agora en Xuntos. Bueno, imos interpretar unha peza denominada Carballes Atlántica, que mestura pois, as dúas fisterras, non? A fisterra de aquí de Galicia e máis a fisterra da lá da Bretaña francesa. Entón, pois a ver se vos gusta. Pois unha mistura que ten boísima pinta. Pois nada, imos a escoitar os nosos segundos concursantes da tarde, este grupo que se fai chamar Paraceta Folk en Xuntos. Un aplauso forte. Bravísimos Paraceta Folk. Bueno, que vos pareceu, Moi boa xurado? tarde a todos. Que tal? Canto tempo levades xuntos? Pois, canto levaremos xa? Bueno, o proxecto naceu fai un ano. Comezamos Ángel máis eu, que somos dali de Santa Comba, e fomos fichando pois, a Tomás, despois uniuse Xairo, e finalmente Brais, que foi o máis difícil de encontrar. O sea, que levades un aniño. Sí, a duras penas. Pois tedes aí unha boa unión e boa compenetración, non? Porque son composicións propias, facedes todas... Tamén tocamos pezas xa tradicionais que igual non son xa tan conocidas como as pezas populares, pero sí que intentamos darlle un pouco a nosa maxia, o noso toque, xogar un pouco coas nosas raíces. É unha curiosidade, o de Paraceta Folk, non? É maravilloso. Rocío, eu creo que sei de onde saliu ese nombre. A ver se Son de Santa Comba. Claro. Son de Santa Comba. Saliron o sábado á noite. O domingo pola mañán tiñan que ir... Claro, o domingo pola mañán tiñan que ir de Bermú. Dixeron, aquí necesitamos un Paraceta Folk. Foi deso. Sofía Tania, Tania conocime a un aplauso para nosa Tania Bella. Foi así ou non? Parecido. Home, é que eu salí moitas noites en Santa Comba, E fixome falta moitas veces o paracetamol tamén. Bueno, aparte de que a vosa vestimenta encántame, pois parabéns pola actuación. Sí, maravilloso. Sí, Que ben, que maravilla, non? Esta mistura, este folk, pois, rapaces, moita sorte, e o xurado quedase aí deliberando, e vos, pois, marchade aí detrás do escenario, e nada, a ver que pasa no concurso. Moitas grazas, un aplauso moi forte.
micrófono. Ai, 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 que xeito de empezar, rapaces. Sabos, beso, encantame o anécdota do... Os meus inicios, é que eu cando estudiaba tamén era camarera de pub. Os sábados pola noite. E a veces traballaba en Ordes, que había moita movida, pero a veces o meu xefe, que tamén tiña un pub en Santa Comba, levábame tamén a traballar a Santa Comba. E algunha vez tamén salín a Santa Comba e outro parece tamol. Que a nos Tania sabe moito da vida, da movida. Moi ben. Bueno, que vos parece, rapaces, que sigamos recibindo invitados, concursantes? Só vos digo unha cousa, este é un programa máxico de sorpresas. Tiñamos que ter un mago que creo que o primeiro que recibimos no nosos xuntos Quero Ser Artista, el chámase Nacho González. Un aplauso moi forte para Nacho. Que tal? Que tal? Moi ben, aquí con ganas de facer aquí un poquinho de masia. Oh, que maravilla, encanta a a masia, pois expectantes, non? Hombre, eu que non pillo un truco nin ainda que me repitan 5 veces, vou estar atentísima, Vale, Pues nada. eso é importante, entón. Nacho, o plató é teu, adiante. Muchas gracias. Vamos allá. Pues voy a pedir, por favor, que moveas un pouco as sillas. Porque eu sou un mago, pero eu sou un mago de preto, soy mago de cerca, entón. Se os importa. Aí temos a... Faz desaparecer cousas. Entonces vamos... Aún no, pero... Eu, por se me queres facer desaparecer a barriga, cando queiras. Eu tamén me gustaría, se soy honesto, pero... Mira, esto es un xogo pequeñiño con moi poquinhas cartas, ¿vale? Vale. Son estas 4 cartas, ¿vale? Importante no van a ser as caras, ¿vale? As importantes, eso, as caras non son importantes, como poden ver son todas iguais. O importante é o dorso, concretamente o cor das dorsos, que podes ver que de cor... Azul. Azul, gracias. Entonces, me voy a usar azul aquí y voy a enseñar a primeira, que vais a poder ver que es de otro color diferente. ¿Qué de color? Rojo. Sí. Vermello, ¿no? Entonces, se viene en cámara, ¿no? O contraste, perfecto. Pues mira, solo hay que juntarlas e cando rozan os dorsos, cambia de cor. Pero no solamente una, sino que todas as cartas cambian de cor. ¿A qué mola? Sí, el día que estábamos pretiño aí en un... Me voy a hacer una cosa, para que quede más bonito, lo voy a dejar así, para que quede así en la pantalla, y vamos con la siguiente, que es, bueno, amarelo. Espero que no haya moita mala sorte, pero que se puede ver, ¿no? Contraste, solamente tengo que xuntar. Perfectamente. Perfecto, pues hacemos así. E agora, todas as cartas volvense de cor amarelo. ¿A que mola? Igualá. Pero os tengo aquí ao lado, non son capaz. Mira, pues hay que darse prisa porque ya nos quedan muy poquillas, en este caso a verde. A ver, ¿qué es Que se ves aí o contraste entre amarillo e verde. Sí. O vedes ben, verdad? Sí. Pues nada, só teño que xuntar, frotar, e agora verde Y así. e verde. Ay, carajo. Claro, que sé lo que estáis pensando. Voy a estar así cambiando colores toda a noite? Non, de Home, feito. non que se nos acaban os colores. Non, se me sacan os colores e o tempo da actuación. Pero a idea é que esta carta de aquí é a que termina o xogo. Ai, sí? Por qué? Por o dorso que teñe. Preparados? Sí. Voy a enseñar muy despacito para que se vea saber. Non ten cor. Non Non teñe dorso, o sea, es una cara que son solo caras, caras. Entonces, ¿qué pasa cuando juntamos una carta que solo teñe caras con os dorsos? Solo hai que xuntar, esperar, e agora todas volvense caras. De feito, podéis ver que ya ha desaparecido todos os dorsos, que xa non queda nada de nada. Todos os nos quedan caras e caras. ¡Mamma mía! Wow. Moitísimas grazas. ¡Qué pasada! ¡Qué pasada, Nacho! Vente pa' aquí. Parece maxa, porque... Bueno. A mí es que encántame, claro, a masia, porque faceres non... Mira que fixo aquí Tan preto de nós. sincero. Eu estaba al lado, estaba intentando ver nada, non sei como fixo, Vente pa' aquí, Nacho, que se te besa ben. Vale. Pues tienes avispado, Rubén. Sí. Maravilloso. Moitas grazas. Bueno, e canto tempo levas facendo masia, Nacho? Eu se volá desde os 18 saqué 11 anos, levo na masia. E por que te gustou? Por que quixeche ser mago? A ver, sempre me gustou de pequeno. De feito, me acordo cando facía Xorxe Blas magia en el programa de Antena 3, Magiatrix, chovido daquela. A nosa época, os pillou. Sí, no, de aquela época, sí. E logo, pois, os deixei, fixeron outras cosas, e logo, cando tiña 18, coñecía un mago Noel, que me metió aquí no grupo de masia que hai en Vigo, nunha das asociacións, e a partir de aí empecé a traballar, empecé a facer masia, e ata agora.
Pois foi maravilloso. Estou vendo na tua ficha que gañaches un premio internacional en Finlandia. Sí, gané un premio internacional cuando estuve en Finlandia e outros premios así de facendo isto, masia de cerca, masia eso, de preto, con as cartiñas, moedas, etcétera, sí, que non se pode perder. A masia de cerca é a que máis traballas, non? Sí, é a que máis me gusta, máis común, estar eso, pues poder ver esas reaccións tan de cerca sempre me parece algo precioso. Non, foi espectacular, quedamos todos, verdade? Sí, porque facelo aquí no medio que ten aí espérate, iba a decir 4 ollos, no, ten 8 ollos mirando aí. Intentando adiviñar o truco. Bueno, pois moita sorte nesta semifinal. Temos 4 historias moi potentes. Ao final, Rosa foi a elexida, unha muller que quere cambiar de vida, que hoxe xuntos esa o seu punto de inflexión, e veremos a ver con que cambio de imaxe, verdad, Pili, nos sorprende. Buah. Vai ser un subidón, ver aí cale a metamorfose de Rosa. Bueno, e mentres que xa estou super ben acompañada coas nosas seguintes concursantes, preciosas elas son Paula e Sofía, e son, pois, bailarinas Alta Vista. Benvidas a Xuntos. E que nos ides a bailar? Pues vamos a bailar bachata. Bachata. Bueno, Paula e Sofía... Sodes amigas, sodes irmáns, primas? Somos primas. Sodes primas. E canto tempo levades bailando? Xuntas un ano. Individual, moito tempo levades bailando por separado? Vamos a empezar ahora a competir e a bailar en individual. Moi ben. Eu quería contarvos un secretiño delas porque creo que sodes moi fans da verbena galega, voume por aquí, e que encantaríavos bailar en orquestas, eu non sei se compartir escenario con Pili Pampín, un chamamento con Rubén, con Tania, non sei, contádeme. Bueno, nosotras empezamos viendo a la orquesta Cinema y nos enganchamos ya a las verbenas. Verbeneiras aquí, ¿eh? Oye, pues Bueno, futuras bailarinas. Pode ser futuras bailarinas da Orquestra Cinema, Claro. que Perfectamente. sabe, así que... Quen sabe, Xuntos sempre pode ser un trampolín para moitos soños, moitas cousas de momento a disfrutar do voso momento, esa actuación de Sofía e de Paula aquí en Xuntos. Un aplauso moi forte. Qué suerte la mía, que puedo verte al despertarme cada día. Y cuando viajo se me da por extrañarte. Tengo en mi cartera tu fotografía. No sé qué tienen tus ojos, tus labios, tu piel, que nunca se acaba esta luna de miel. Somos la copa y el vino, tú y yo vamos juntos desde que nos vimos. Subimos, bajamos, lloramos, reímos. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Somos como una fogata, quemamos la noche bailando bachata. La gente no entiende qué rayos me pasa. Y es que contigo, mi amor, todo me sabe mejor. Solo quiero tu sabor. Paula e Sofía, que bonito. Oye, qué bonito. Primeiro, que guapas están de Lugo, paisanas miñas. Oye, e encima que a bachata, que parece que é un baile así moi sensual, que parece que sempre bailas así en parella, poucas veces así o vemos así en solto, non? Sí. Gustoume moitísimo, gustoume moito. E ti tamén aí tarareando a canción, Bárbara, así que maravillosa. Mira, vexo na vosa ficha que unha de vos tuvo pánico escénico, estuvo 4 anos sin bailar. Como lograste superar eso, Reina? Pues yo empecé bailando desde pequeñita y competí y un año y de hecho fuimos campeonas gallegas y después, claro, yo empecé a tener miedo y tal y pues parei. Deixáchelo 4 anos? Sí. E logo convencí a miña prima e xuntas volvamos a empezar. Estuvimos competindo un ano en Caribbean e este ano xa vamos competir en individual. Tua prima douche confianza, non? Douche Yo en confianza. bachata e ela en salsa. Claro, que teñades moita sorte. Moita sorte, sí. Porque facedelo genial.
Facedelo xenial e ademais cunha canción preciosa que xa me enamoraste esta canción e por encima co voso baile. Mira, e ademais Noraboa, eu teño que chicas. decir tamén que é algo moi difícil, estaban bailando moi ben, pero ademais es que iban as dúas, estaban bailando en individual e perfectamente sincronizadas unha coa outra, a mesma altura de brazo, o mesmo movimento de cabeza. Moitas felicidades porque se nota que hai moito traballo detrás. Felicidades, chicas. Felicidades tamén por esa historia, Paula e Sofía, de superación. Cantas historias bonitas de superación que estamos escoitando esta tarde. Imos ver un pequeno avance, pequeniño, dese cambio para Rosa. Ela, en todo este proceso, aí ten os pés, pero só esto, compañeiros, non nos podedes facer sufrir así. Enseña os pés. Ai, que nervios. Ai, por A ver, favor. é que teño que contarlles que Rosa, en todo este proceso, ela non se está vendo. Ela non ten espello, a nosa estilista A ver se vai dar estivo un parrus traballando. cando se vexa, A ver se, a modo, facendo ben enseñar os pés. Sí, é verdad. Sí, señor. Ela non se está vendo, ela non sabe que fixo a nosa estilista para cambiarlle o look. Esperemos, bueno, non sei se dicir cambiarlle a vida, pero sí polo menos darlle esas forzas para ese cambio que ela esperaba. De momento, mentres esperamos para ver ese cambio, o escenario é teu. Alex, adiante, un aplauso moi forte. La viquina tiene pena y dolor. La viquina no conoce el amor. Altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quiera consolar. Dicen que algo ya vino y se fue. Dicen que pasan las noches llorando por él. Dicen que pasan las noches llorando por él. Dicen que pasan las noches llorando por él. Moitísimas gracias, raciñas. Que temazo este, Qué bonito la viquina. Eso sí, é un temazo, É temazo, Oye, sí, é fermoso. Estou flipando, eu a Alex, teño que dicir, non podo mentir, o coñezo desde que é un neno. É sobrino de Mónica Barreira, que foi xefa da orquesta principal. E teño que... Fai moitos anos. Si sodes máis ou menos da mesma... Ai, gracias. Claro, eu teño tamén así como 17 por aí. Mira, teño que dicir que fai moito tempo que non o beso, como 6, 7 anos, eu creo. Mentira. Coincidimos nunha É festa. verdade, e non o lembraba. Mira, 2 É minutos, verdade. 2 minutos. Coincidimos É mala, nunha é mala. festa con el. E ti telo que recordar. Sí, eu sí. Telo que recordar. Era a primeira actuación co grupo Taniebeiras de Rubén. E Rubén, que tiño ganas de facer pis, dixo: claro, os cantantes da orquesta temos que facer pis onde se poida. Ao aire libre. E alá marchou el polo monte. Dilo xa, E rápido. onde meteu o pé? Enterrouse nunha bosta que era como areas Pero non que un pouquiño non, que enterreime ben para baixo, No, pero perdeu o zapato. Quedeime sin tenis ese día. Sí. Oye, que nunca enterrou o pé nunha bosta que tiro la primeira pedra. Mira si trouxe el sorte que mira onde estou, aquí contigo. É verdad, empezaches con bo pé, sin tenis, As pero con bo anécdotas pé. que están saindo aquí en Xuntos e non digo máis. Alex, moitas gracias por vir a Moitísimas Xuntos. gracias. Moita sorte. Espera, unha cousiña, Sí. que nós coincidimos xuntos tamén de pequenos, eu tamén estaba Pero, de Alex, xurado. as É coincidencias verdad, que en estás pequenos suscitando. fenómenos aquí na televisión de Galicia, e ele era moi pequeno, así que bueno, Qué síguelo maravilla. facendo tan ben como Un sempre. aplauso moi forte. Parabéns. Moitas gracias. Vai entrar, como digo, sen saber como quedou. Efectivamente. Veña, un forte aplauso para Rosa María. A túa familia que sepas que está alucinando. Non me van a conocer os meus fillos. Que guapa de pelo. Estás espectacular. Non me mirei, non sei como quedei, pero supoño que... Chulo, encántame pa min.
Super guapa. Sospeitas algo do que che fixeron? Que tiño pero máis corto. O vestido ideal? Rojo, que antes non me gustaba o rojo, agora encántame o rojo, non sei por qué. Me Pues encanta. porque estás guapísima. Pues nunca me gustou o rojo e agora encántame. E tes uns zapatos de Cenicienta. Ai, sí. Non nos perdas ás 12, eh? No, por Dios, no. Ti quédate con eles, Levos pa casa. Rosa, ternos que prometer que este é o comenzo da túa nova vida, con ese look maravilloso que te fixeron aquí no Espero programa. Que sí, gracias a todas e todos, maravillosos. Pois, se che parece, Rosa, chegou o momento de recibir, de que besas a nova Rosa. Xírate, porque creo, ¿no? ¿No? Dirección, no, neses monitores, dime, Rosa. A ver, sin gafas me vou ver ben, Pois veña, vamos a chegarnos un pouquiño. A min pasamo o mesmo. Imos a chegarnos un pouquiño. Ai, que nervios. Rosa. Non me reconozco eu misma, Pues nunca tuve un pelo tan corto. Estás preciosa, créenos. Nunca tuve un pelo así tan corto. Nunca, No. Pois mira, Pois eu é creo un que che novo favorece aire. moitísimo. Que? Que che favorece moitísimo e que te volvas a vestir de vermello, que o vermello dá cando estés así triste, pois poste de Pois vermello. nunca me gustou, ahora me encanta. Mira, Rosa, A días imos tristes- recordar como chegaches fai 2 horas a este plato e como estás ahora. Mira, Home, por favor. que pasada. Guapísima. Que pasada, pero ademais é que é o vermello, é o cambio de actitude, é o que dicíamos antes, é que non é moda, é que é o que nos vestimos di de nós tamén. Eu vexo xa a unha nova Rosa. No teu sorriso, na tua actitude, en todo, na luz que tes na mirada, en fin. Estás contenta? Moi contenta, gracias a todos vos por poñerme así tan guapa. Rosa, un bico moi forte, Gracias, moitas grazas preciosa. por a túa valentía, por compartir a túa historia, en fin, pois por estar con nos enxuntos. Bueno, chegou o momento, xurado, xa temos aquí os nosos concursantes deste sábado, chega o momento, Pili, do veredicto. Do veredicto vamos a decir Unha unha frase frase cada un, vale? Veña, E veña. despois decimos quen non ven mañá. Pois eu non vou decir unha frase, eu vou decir unha palabra. Impresionante. Supoño que falaras de Xavi, non? Claro, Que claro, falas eu primeiro, vale, claro, perdón, Xavi. Estamos falando de Xavi, que é o Estaba falando de primeiro. Xavi. Ti, Xavi, Rubén? A mí tamén encantoume, creo que tes unha actitud increíble que é o máis importante para bailar así de ben. Felicidades. Grazas. Eu xa cho dixen antes, Xavi, eres o próximo Abraham Mateo. Moitísimas grazas. Valoración para Z Folk. Bueno, a min encantastesme moitísimo esa mestura que fixestedes, noraboa, espero que sigades mesturando música de aquí e de alá e seguir tocando así desta maneira para Z Folk. Para The Folk, gustaríame... Escoita, dime. sabes o que te digo? Que vamos moi mal de tempo. Entón quero decirche Veña. que estaba fantástico. Eu encantaríamos vervos por aí non furancho, que debía, seguramente vou pasar con vos de película. De Siguiente. furantes estamos, así que... Nacho. Non pillei o truco, así que maravilloso, maravilloso, xa mo ensinarás. Nada, a ver si mañana si pasas a ver qué nos traes y a ver si nos sigues sorprendiendo con esa masa. Muy bien. Vamos moi mal de tempo, xo di o noso director. Xa vamos ir ao grano. Tú vestes todos Veña, maravilloso. Imos, a ver, un momentiño, rapaces, imos mal de tempo, xa escoitamos as valoracións de Xavi para Z Folk Nacho, e agora, se vos parece, temos aquí as nosas bailarinas. A Alex, precisamos Vou decir xa, o porque nome vamos a moi mal de tempo, digo xo que eliminado. Para Z Folk. Sentímolo con todo o dolor do noso corazón. Vamos a cantar. Rematamos A cantar, Rubén. 8 menos 20 minutos da tarde. Mañá volvemos con oso resto de concursantes e máis sorpresas porque a vida é mellor xuntos. Onde tiven que vibrar e traballar de camarero. Longe do fogar, meu fogar. Miña terra